son Mario, pertenzo ao PIC, Proxecto Integral de Compostela, que é un proxecto que intenta transformar a realidade económica a través dunha moeda que é a moeda social, que se chama Landras. Hoxe foi o cuarto aniversario do proxecto. Levamos a cabo algunha dinámica de formación de moeda social na que, por exemplo, tratamos os temas de como medrar ou se era necesario implicar nos valores e, en xeral, conseguimos que a xente participara bastante. Pero fíxosenos un pouco corta. No cuarto aniversario, o que fixemos foi unha dinámica de formación en moeda social e un mercadiño en Landras na que a xente pode experimentar o que é intercambiar produtos e servizos en moeda social. Estamos no Matadoiro porque nos ofrece o espacio e a verdade que as instalacións son moi apropiadas para este tipo de eventos.